Compañeiras, compañeiros, Loli, en representación de todos, Iván, permitídeme que este que é un dos primeiros actos que teño como secretario xeral do Partido Socialista de Galicia o defina sin ningún tipo de rubor como un acto emocionante, como un acto dos que te anima, como un acto dos que lle dá sentido a todo o que estamos facendo centos de homes e mulleres deste país. Oír falar a Iván, oír permanentemente falar a Loli, vervos a vos, lle dá contido a un proxecto de país e a un proxecto que vai máis alá do noso país. Este congreso, que para vos é un congreso moi importante, para o socialismo galego é un congreso trascendente. É un congreso que ten que marcar un antes e un despois. É un congreso que nos colle nun momento doloroso, nun momento que seguramente, por erros propios, escapóusenos por entre as maus unha oportunidade maravillosa de cambiar este país. Un proceso que nos colle nun momento en que seguramente por a nosa ingenuidade, por a nosa tranquilidade e por o noso querer facer as cousas tan ben, xestionamos este país e fixemos pouca política en este país. Nos creíamos que chegaba con ser honestos, con ser honrados, con ir ao cerne dos problemas de Galicia, con mellorar a educación, a sanidade, as rías, as autovías, os peaxes. E descubrimos que iso todo é necesario, pero que non é suficiente. E quero que este congreso, polo menos, sirva para aportar unha visión que é a vos, que estades na maravillosa situación da edad na que estades empezando a política, vos lo pido coas mãos xuntas. Por favor, facede política. Por favor, falade de política. Levade a cada rincón deste país a ilusión da política con mayúsculas. Estou seguro cada día que pasa que foi o que nos faltou no proxecto que lle botamos moito corazón, moita ilusión, moita ingenuidade, pero que ao final se nos escapou por entre as mãos. Este congreso ten que ser un congreso da mesma maneira que teño que aproveitar para darvos as gracias por a confianza que depositaxedes no Congreso de Pontevedra, no equipo que teño o honor de dirixir, esa confianza que nos díxedes en un momento difícil, en un momento que demostra a madurez desta organización, en un momento que en outros tempos, Iván, isto sería unha auténtica carnicería en términos orgánicos, e que subemos en menos de 2 meses levantarnos. Estábamos de rodillas, noqueados, cunha derrota inesperada, e en 2 meses nos puxemos de pé e estamos aquí falando e tendo a palabra máis bonita que pode haber en política, que é a ilusión. Porque non teñades dúbida ningún segundo. Iván, non teñades dúbida ningunha vos. Vamos a cambiar este país. Vamos a asumir, sin ningún tipo de pudor, que fixamos moitísimas cousas ben, pero que nos equivocamos en cousas. E vamos a darlle para atrás e vamos a empezar outra vez. E vos pido a vos, que sodes o futuro desta organización e deste partido, que non cometades os erros que cometimos nós. É moi importante que queremos unha gran estrutura de xuventudes. É moi importante que incrementemos a nosa base de militantes en xuventudes. É moi importante que cada membro desta organización política teña a sensación e a realidade de que o que di vale para algo. É moi importante que en cada aldea, en cada parroquia, en cada pueblo, en cada cidade de Galicia, haya mozos e mozas socialistas que pensen, que aporten e, sobre todo, que vexan que o que din sirve para algo. Toca un modelo que se chama participación. Toca facer útil a cada un dos membros desta organización política. Toca que abramos a porta e que incrementemos ampliamente a nosa estrutura política. Toca, ademais, salir á calle e falar. E onde haxa un problema na nosa sociedade, sanitario, cultural, deportivo, social, ten que haber a voz de un socialista. Ten que haber a voz de un home, dunha muller, dun mozo, dunha moza que sexa sensible ao que está pasando, que escoite
e que aporte unha solución. Se conseguimos eso, non teñades dúbida, vamos volver a gobernar este país. Para nos gobernar non é o afán de gobernar, é o afán de transformar, o afán de cambiar. E temos que ser capaces de crear un gran grupo de miles, repito, de miles de homes e mulleres que non lle teñamos medo ao futuro deste país. A gran forza da direita é o medo ao futuro, o medo ao que vai pasar, o ir capando literalmente todas as iniciativas que ten este país. E nós somos xusto o contrario. Somos os homes e as mulleres que queremos escribir o futuro deste país facendo política con mayúsculas. Eu quero invitarvos a todos, a que fagades política dentro das nosas sedes, importantísimo, a definir idearios, a que salgades aquí con conceptos nítidos, claros, que consigamos que a sociedade galega sepa en que nos diferenciamos nós de outras formacións políticas. Cales son os nosos sinais de identidade e conseguir poñelos aí. Pero iso non chega. Cando teñamos o noso ideario, o noso programa, os nosos conceptos, temos que salir á rúa. E temos que estar en todos os sitios. E temos que abrir a porta e invitar a xente a que chegue onde nós. E pido máis. Sabedes que en política hai que pedir sempre. Pídovos que participedes na política activa. En menos de 2 anos vamos ter eleccións municipales. E tendes o exemplo de Iván e o exemplo de moitos de vós que seguramente seréis concelleiros. Pero quero adquirir o compromiso aquí en este congreso para decir que as listas municipales teñen que estar abertas aos xóvenes, ás mozas e mozos deste país e tendes que formar parte activa para empezar como se fai en política, de abaixo arriba, conocendo a realidade da política local, escoitando a xente, solucionando problemas para chegar a nun momento determinado a que vos, moitos de vos, seguramente aquí están e non sabremos quen, vades a ser os que vades a liderar e a guiar este país dentro de poucos anos. Fagamos política na calle, fagamos política nas sedes, invitemos a xente a facer política, nas empresas, na universidade, en todos os sitios, no deporte, na cultura, facer política é bo. Cando alguén che dice, oye, non faledes de política, iso é do PP. Todos que dicen que non falemos de política, iso son todos do PP. E nós temos que presumir de que a política é o que iguala a xente. De que a política é a que lle dá oportunidades a quen non as ten. De que a política con mayúscula é a que lle soluciona a vida á nosa sociedade. O socialismo sempre foi necesario, pero hoxe é máis necesario que nunca. As recetas da dereita están caéndose como un castillo de naipes. E temos que ser nós, con orgullo, con autoestima, con ilusión, os que temos que presumir de ser socialistas. E os que temos que chegar a cada sitio, e cada vez que entramos un de nós, pouco menos que se vexa que levamos escrito na frente Partido Socialista de Galicia. E que segamos quen de presumir aí. Quero rematar tamén invitándovos como colectivo a unha cousa nova. Vamos a poñer en marcha, estáse poñendo en marcha, a Escola de Dirixentes do Partido Socialista de Galicia. Unha escola que vai estar ubicada en Santiago. Unha escola que vai a dirixir o compañeiro Xaime Barreiro, que vos, como sodes insultantemente xóvenes, ainda non tendes gusto de conocer quen era Xaime, unha das mellores cabezas do socialismo galego, ideológicamente, como persona e por a súa trayectoria. E aí nos temos que xuntar, vos e nós. E temos que ir sentando unidade de discurso, unidade de acción. E non hai outro destino, compañeiras e compañeiros, que transformar este país. O vamos a facer. Non teñades dúbida. O vamos a facer porque somos moitos. Estuvemos a todo agora con moito corazón, con moita vocación e un pouco desorganizados. Pero agora nos vamos a organizar. Agora vamos a asumir cada un de nós un remo. Non hai que querer 20 remos. Un home, unha muller, un cargo en este partido. Pero o cargo que collemos, que é o remo, hai que remar, con forza e acompasadamente co resto dos compañeiros que vamos a remar en este país. E non teñades dúbida que eu, que sempre fun un optimista
estou convencido de que en 4 anos vamos a conseguir que isto que acaba de pasar sea un lapso nas nosas ilusións. Pero tamén o digo aquí con tranquilidade. Se non en 4 anos, non pasa nada. Acabamos de cumplir 130 anos de Partido Socialista. E 4 anos en 130 non é nada. E se vos e nós e todos traballamos, se non é en 4, é en 8. E se non é en 8, é en 12. Pero o importante é que todos e cada un de nós manteñamos viva a ilusión de que o punto de chegada é conseguir unha Galicia socialista. Eu deixo-vos a todos e anímovos a participar, a ser inconformistas, a dar o debate, a abrir a porta, a deixar entrar a xente, a non terlle medo a que aumente a nosa cuota, senón que todos xuntos somos necesarios para transformar este país. Eu quero animarvos a darvos as gracias a todos e dicirvos que para nós unha das pedras angulares do novo modelo socialista son as xuventudes socialistas. Eu vos pido, da mesma maneira que nos comprometo a que nós non volvamos a fallar, que vos tampouco lle falledes a este país. Moitas gracias, ánimo e bo congreso.